Ola, moi boas, os solidarios cos maiores facemos este vídeo desde un sofá, sí, pero xustamente para reivindicar o que non debemos facer, que é estar moito tempo sentados. Falamos do sedentarismo, que é o inimigo número 1 da nosa saúde. Queremos reivindicar desde aquí a importancia de levar hábitos de vida saudables. Que sinxelo é dicilo e saber a teoría e que complicadísimo resulta moitas veces levalo á práctica, a que sí. Bueno, pois buscando suxerencias e ideas para activarnos, falamos cunha persoa que di precisamente non ser moito de sofá e que recoñece está máis de 3 horas cada día facendo deporte. É un profesional absoluto do sentido do humor, pero que polo que vemos o tema da saúde sí que o leva moi en serio. Pedímoslle a Carlos Blanco que nos dera algunha idea para activarnos, e isto foi o que nos dixo. A min pídeme que anime os vellos, o sea, que anime a min mesmo, porque eu fago 66 esta semana. A ver, non é tanto, pero é. Mira, non son de sofás, cousas como son, a min sobrame o sofá. Eu pola mañán collo a bicicleta, teño unha bicicleta eléctrica. As bicis eléctricas son un xoguete maravilloso. Marcho, fago 15 kilómetros, xogo un partido de pádel, que teño vicio de pádel. Regreso na bicicleta e ainda vou ao gimnasio, 3 horas e media diarias de deporte. E senta moi ben, dormes de maravilla, non fan falta pastillas, non fai falta nada. Mentres haxa saúde hai que vivir, hai que disfrutar, non? Xa virán os malos tempos, xa virán os problemas, xa virán as enfermidades. Xogade, pasade o ben, xogar, a clave na vida é disfrutar. Disfrutar é do que se trata, aproveitade que estos son 4 días de 3 xa os levamos gastados.